A conmemoración da traslatio dos restos do apóstolo Santiago por mar comezou este ano cun acto institucional no Auditorio de Rianxo. Ali o presidente da Fundación puxo en valor esta ruta, orixe de todos os camiños xacobeos, que alberga auténticas xoias patrimoniais, naturais e históricas. Temos unha ruta de cruceiros, temos unha ruta literaria, temos unha ruta patrimonial, unha ruta da auga, unha ruta gastronómica, unha ruta monumental. Por tanto, a ruta xacobea do mar de Luís Agulla encerra en sí mesmo moitísimas oportunidades. Ademais, os representantes dos concellos e numerosos veciños, no acto participaron as responsables autonómicas de portos e de turismo. A intención da Xunta é poñer en valor a ruta da traslatio a través da identificación e acondicionamento dos distintos portos que a conforman. Porque es así como entendemos Galicia, como un gran puerto que a lo largo de este Año Santo se sitúa como un punto estratégico, deportivo y de atractivo turístico entre los peregrinos que nos vienen por mar, que nos visitan por mar. Temos tres rutas aquí en Galicia recoñecidas a nivel patrimonial. Una delas é esta, pero é das máis importantes, porque é o Berce e porque é a Pedra Angular. E a través dela, bueno, pues queremos que se faga tamén todos os días e que a xente o vexa como que se pode facer en calquera día do ano. Por iso ese fondo se osimos a dirixir a Traslatio, a Ruta Traslatio, para poder poñer as mellores galas como nos gusta, ¿no? Cando ven xente a visitarnos nas nosas casas, sacar o mellor de nós e darllo e compartir con esas personas que chegan a Galicia. Finalizado o acto institucional, as embarcacións partiron do porto de Rianxo. Tras a travesía marítima, medio cento de peregrinos arribaron a Padrón, onde se celebrou tamén un acto conmemorativo no Pedrón.